Ao longo dos seus 25 anos de traxectoria, o Museo do Gravado de Arte tense consolidado como un referente internacional no mundo da arte, non só pola súa inxente colección de fondos, senón tamén pola xeración de propostas culturais de primeiro nivel. Así o destacou o presidente da Xunta no acto de celebración do 25 aniversario desenvolvido a pasada tarde. Son os primeiros 25 anos e o allá que todos os que estemos aquí dentro de 25 anos o poidamos celebrar. É dicir que pasaron 50 anos dunha historia que foi duro os primeiros 25, espero que os seguintes 25 un pouco menos, pero que se siga engrandecendo e fale ben de quen o fixeron posible. Ademais do máximo mandatario galego, o acto contou cunha ampla representación do mundo da cultura e institucional. Xunto coa alcaldesa de Ribeira, María San Pedro, e demais membros da corporación, participaron na celebración o conselleiro de Cultura, Xosé López, o portavoz do Goberno da Deputación da Coruña, Bernardo Fernández, o director do museo, Xoán Pastor Fernández, e o promotor e mecenas que impulsou a posta en marcha do museo, Javier Expósito. E ter aquí, nunha parroquia en Ribeira, nun concello da Coruña, nun lugar de Galicia, un museo que para si quererían lugares moito máis grandes, con moito máis renombre, insisto, con moita máis difusión instantánea, pero non a que queda para sempre, facelo aquí é moi de agradecer. Eu aquí veño a recoñecelo en nome da Xunta de Galicia. Afortunadamente temos xente moi xenerosa en Galicia, xente que cree que lle ten que dar a súa terra o que pensa que a súa terra lle deu. Probablemente estén devolvendo moito máis do que recibiron, pero en eso consiste a xenerosidade, en eso consiste os nomes que perduran. Por lo tanto, moitísimas gracias a Javier Expósito, gracias por deixarnos este legado. Esta institución custodia na actualidade máis de 45.000 gravados e unha biblioteca de 12.000 publicacións, cuxa protección especial está en proceso de tramitación por parte da Xunta.